Imos facer un portabebés sin portabebés, vale? O único que precisades é un fular deste tipo, unha bufanda que sexa un pouquiño ancha e mellor se é un pouquiño grosa, vale? Entón, colocades o pescozo e imos facer un nó corredeiro. Pasamos un dos extremos sobre o outro e facemos un nó sobre a mesma banda, vale? Deste xeito. O que vamos conseguir así é un nó que corre, vale? Unha vez feito isto, ímoslo colocar como unha bandolera. O nó poñémolo á altura do noso ombro e vemos a ver cal é esta é, a que corre, vale? Detectamos cal é a banda que corre. Unha vez aquí, collemos o noso bebé. Este é un portabebé que se vai dar mellor con bebés máis pequeniños que con nenos máis grandes, vale? Pero tamén en ese momento probablemente cando máis o necesitades e estades aí co voso recén nacido na casa. Collemos o bebé, botamos a súa cabeza aquí pegadiña ao ombro, de forma que repouse sobre o ombro. Isto nos vai axudar a pasar o seu corpo polo portabebés. Unha vez aquí, traémolo ao centro. Eu prefiro portear a bebés recén nacidos no centro e sen modificar a súa postura natural, a postura natural do bebé recén nacido, que é postura ranita. Imos estender ben a banda por todo o seu corpo hasta que lle chegue á altura da cabeza, vale? E asegurámonos de que aquí abaixo lle chegue dun xeonllo ata o outro xeonllo. E traemos un pouquiño do sobrante, mirade, aquí, vedes? Un pouquiño do sobrante, asegurámonos de que sobresae un pouquiño por riba entre o corpo do bebé e o meu corpo. E unha vez aquí, unha vez que nos aseguramos de que os extremos están nas súas rodillas, recollemos un pouco do sobrante aquí para axudarme. Se non lembro mal, a parte de abaixo é a que corre, de acordo? Así que o que vou facer é tirar. Vedes, estou tirando e así como tiro, mirade, vedes correr a tea. Aquí vese bastante ben porque como ten cadriños, pois vemos como a tea corre. Aí o tedes. Así que deste xeito axustamos o bebé a onde necesitamos. E despois apretamos o nudo de forma que non corra. Aquí o temos. E rematamos cun nudo final. Deste xeito. É un portabebé de batalla, de acordo? É un portabebé de urxencia, pero se vos atopades na casa cun bebé recén nacido e sen ningún portabebés, estou segura de que vos vai axudar. Sabemos que está ben porteado porque está á altura dun bico e porque se eu me boto cara adiante non se separa do meu peito.